Os venres de claro. Bueno, pois moi bo día a todas e a todos. Graciñas por asistir a esta rolda de prensa na que paso a darvos conta dos asuntos principais que foron abordados este venres na Xunta de Goberno que vimos de celebrar. Vou a sacar a mascarilla porque non teño ninguén cerca. Hoxe aprobamos licitar novamente as obras de construcción do Centro de Atención a Maiores da Pobra de Brollón, un contrato que sae a licitación por preto de 1.750.000 euros, por algo máis deste importe, e con un prazo de execución de 12 meses. Nese sentido, lembrar que había un contrato anterior que se resolveu por cuestións absolutamente alleas á Diputación e agora, como podedes ver, xa está en marcha un novo proceso de licitación para que se faga posible esta dotación social de carácter público que vai a dar servicio á veciñanza da Pobra de Brollón e tamén da súa comarca. E en relación con ese mesmo proxecto tamén se aprobou hoxe modificar o convenio de colaboración entre a Deputación e o Concello da Pobra de Brollón que ten como obxectivo precisamente a construcción deste centro de maiores. Este cambio que se fai na modificación do convenio pois deriva precisamente das necesidades de volver a sacar a contratación ás obras despois da resolución do contrato anterior e consiste en ampliar ata o 31 de maio do 2022 o prazo para licitar, rematar e recibir a residencia. 2022 ou 2022. 22? Sí. O sea que sería un plazo para recibir a residencia. Sí. Perdona, por... Sí, sí. Así mesmo establecese o convenio que terá vixencia ata finais dese mes de xuño do ano 2022, do mesmo ano. E, por outra parte, tamén na Xunta de Goberno aprobamos un convenio de colaboración, neste caso co Concello de Sarria, a través do que a Deputación aporta un total de 150.000 euros para dotar dunha solución á problemática existente coa Ponte Ribeira. A finais do mes de xuño, recordaredes que o presidente se trasladou ata Sarria para reafirmar ese compromiso que estaba adquirido cos veciños e veciñas deste concello e hoxe, estamos 3 meses despois daquela data, pois faise realidade xa ese compromiso e dáselle o visto bo na Xunta de Goberno a un convenio co que a Diputación vai a colaborar e axudar ao concello nunha problemática complexa. Neste novo convenio mantense a mesma achega económica que no anterior, é dicir, os 150.000 euros, que é un investimento moi importante e que vai a ter tamén un importante impacto para a Sarria. Que contempla este convenio? Pois contempla a construcción dunha pasarela metálica provisional, un estudo hidrolóxico de capacidade de desaugue e tamén o acondicionamento da contorna da Ponte Ribeira. Esta acción vai a mellorar a mobilidade dos veciños e veciñas e, polo tanto, tamén a súa calidade de vida, pero vai a ter, ademais, un efecto positivo na actividade económica e tamén sobre os moitos peregrinos que visitan este municipio, pois é porta de entrada. A maiores destes convenios con concellos, outro dos puntos importantes da Xunta de Goberno de hoxe foi o relacionado co Plan Prende, Bota Raíces no Rural, que, como sabedes, se impulsa desde esta institución, impulsámoslo dende a Deputación, para fixar poboación moza nas zonas menos poboadas da provincia, favorecendo tamén con elo a súa inserción no mercado laboral. Hoxe o que fixemos foi aprobar a segunda remesa de empresas que resultaron beneficiarias de axudas directas da Deputación dentro deste plan para contratar durante un plazo de un ano a mozos e mozas da provincia. Este é a segunda remesa, trouxéramos xa con anterioridade a primeira. Neste caso, son 5 empresas que demandan postos de peón agrícola, traballador agrícola, camareiro e, ademais, tamén unha persoa solicitou autoemprego para poñer en marcha, neste caso, unha gandeiría ecolóxica de carne. Mañá vais a publicar este listado no Boletín Oficial da provincia e, próximamente, o luns, abriremos a convocatoria a través da Axencia de Colocación, o luns ou o martes, que o luns é festivo, a través da Axencia de Colocación para que os interesados se inscriban e poidan optar a un destes postos de traballo. E quen vai a poder optar aos contratos para mozos e mozas? Pois persoas entre 16 e 30 anos de idade que estén inscritos no Sistema Nacional de Garantía Xuvenil, empadroados en algún dos 58 concellos desta provincia que teñen menos de 5.000 habitantes ou entre 5.000 e 10.000,
que teñan un saldo demográfico, nese caso, negativo durante os últimos 10 anos, na última década. É importante dicir, ademais, que se poden inscribir todas as persoas que cumplan con estes requisitos, aínda que van a ter prioridade os participantes na primeira fase do programa Prende, que era unha fase destinada á formación. Unha vez finalizado ese prazo de inscripción, a Axencia de Colocación da Deputación vai a facer unha preselección dos perfis que mellor se adapten ás ofertas de traballo para que finalmente sexan as empresas as que seleccionen o aspirante ao emprego. Os traballadores e traballadoras contratadas van a recibir como mínimo 950 euros cada mes. Este plan, que era importante dentro de todos os que ten a Diputación, compre lembrar que conta con dúas fases. Na primeira, que xa rematou, 100 de mozos e mozas recibiron formación en 4 actividades profesionais que teñen importante peso no tecido productivo desta provincia e que contan, ademais, con un potencial importante de crecemento e teñen tamén a capacidade de albergar emprego. Son as enerxías renovables, a hostelería e o turismo, a xestión forestal e, por suposto, a agricultura e a gandeiría. O acordo que tomamos hoxe na Xunta de Goberno sírvenos para levar a cabo a segunda fase, na que o obxectivo é, despois desa formación teórica previa, proporcionar agora a experiencia laboral aos mozos e mozas en empresas vinculadas con algún dos anteriores sectores. Para iso, a Diputación abrimos, a principios de xullo, unha convocatoria de axudas para a contratación para empresas e emprendedores e agora, nesta Xunta de Goberno, en a de hai un par de semanas, como vos dicía antes, aprobamos a relación de beneficiarios das mesmas. Que vamos a conseguir? Pois que un total de 21 empresas e autónomos da provincia reciban alrededor de 125.000 euros para levar a cabo a contratación de 21 mozos ou mozas durante un período de 12 meses, mozos e mozas que van ademais a adquirir experiencia laboral a maiores da formación. Contamos con un orzamento total para este plan de 300.000 euros e é importante tamén lembrar que está financiado no 92% con fondos europeos, o sea que a Diputación fai unha aportación mínima para que logo redunde positivamente na provincia e teña un impacto do total dos 300.000 euros. E a maiores do Plan Prende, con isto xa remato, dicirvos tamén que licitamos a instalación do alumeado de Nadal da fachada do Pazo de San Marcos, desta institución que xa é unha tradición na casa, un contrato que ascende a un total de 8.400 euros e vai a ter unha duración de un ano, con posibilidade de prorrogar outros 3. Isto quere decir que non teríamos que facer unha nova contratación por cada un dos 3 anos seguintes, senón que poderíamos prorrogar este mesmo contrato. En este Nadal, o alumeado da fachada vai a ter motivos característicos do patrimonio cultural, do patrimonio territorial, arquitectónico ou mesmo gastronómico desta provincia, da provincia de Lugo. Ese é un dos requisitos que inclúe tamén o contrato e polos que apostamos dende a Deputación, e tamén se establece que o alumado teña unha estructura de aluminio, empregando con preferencia a cor branca, pero engadindo aqueles elementos de cor que poidan enriquecer a composición final. A iluminación que se utilice, todas as luces colocadas terán tecnoloxía LED de alta eficiencia enerxética, tamén no marco do compromiso do cuidado do medio ambiente vai a estar acendida dende o día da súa inauguración, que será no mes de decembro, e ata o 6 ou 7 de xaneiro, ata a pasada data de Reixes. E ata aquí chegamos cos asuntos que consideramos máis destacados da Xunta de Goberno de hoxe. Agradecer novamente a vosa presencia e contestar algunha cuestión se tedes dúbidas. Moi ben. O contrato de alumeado? No, 8.460, creo. 8.400 números redondos. Empezan en diciembre, onde... Non sabemos a data exacta. En decembro, que sí que sabemos a cando remata, sí. 6 de xaneiro. Sí. Moi ben, graciñas. Bon ponte. Igual. Ponte. Hasta logo. Chao. Hasta logo.